motivo das letras galegas. Primeiro, pregamos vos que poñades os vosos móviles en silencio ou en modo avión. Destaca a Real Academia Galega os acentos da súa voz, os focos da súa obra, o alento da súa escrita. Fan dela unha autora que sorprende na singularidade e pon de relevo, unha vez máis e fora de estereotipos, a amplitude do campo literario que se estende en trazos de autoras únicas. Luisa implicouse moito no activismo cultural e no compromiso feminista. Nos 2 últimos anos recibiu diversos homenaxes e recoñecementos e incluso creáronse varios premios co seu nome, sobre todo relacionados coa igualdade. E ben, donas e cabaleiros, da comenzo o espectáculo musical Unha noite con Lela. Namorados e namoradas, esta é unha noite perfecta para falar do amor. E farémolo con música, o pegamento dos quereres, a través de cancións namoradeiras, con reflexións acaídas ou divagadoras, con imaxes que rememoran ou fantasían, co peito cheo, desbordante, excedido de morcado amor. E será a historia de Lela, a nosa Leliña, porque morremos, a que nos levará da man por todos estes carreiros insondables que imos regando con debezos, coas
de murmullo do teu suspirar. O morre a vida se os teus ollos negros me queren mirar. Ese meu amparo da tua risa leve como a un cantar. Ela tiene as miñas feridas, todo se olvida. O día que me queiras, a rosa que engalana, vestirase de festa, ca súa mellor cor, e o vento as campanas dirán que xa es miña, e todas as fontanas falarán do seu amor. E ela dille, se cadra. Que como, cando e onde, ti sempre me respondes que quitais, quitais, quitais. Así pasan os días e eu desesperando e ti contestando quitais, quitais, quitais. Pasan os días e eu desesperando e ti contestando quitais, quitais, quitais. Estás perdendo tempo pensando, pensando polo que ti más queiras atacando, atacando. E así pasan os días e eu desesperando e ti contestando quitais, quitais, quitais. Un bo pescador o seu barco sai cando se pon o sol. Hoxe a lúa tente o mar no que as redes han de traballar. A maior satisfacción é ver os peixiños prateados nos arcos.
pouco de mal seño. Ela se queixaba que non era cerro. Dende fai máis de 3 anos recibe cartas dun estrano, cartas cheas de poesía que lle devolven alegría. Quen lle escribía versos, ai, quen sería? Quen lle mandaba flores nun certo día? En cada 9 de novembro, casi sempre sen tarxeta, lle mandaba un ramiño de violetas. O paso do tempo modélanos, desgástanos, fainos sabios ou resabidos, pero ninguén di que acalme o amor. Hai quereres que arden intensos como unha estrela, pero que son fugaces como unha faísca. Outros, sen embargo, vanse consumindo lentamente, devagar, ás veces en soidade, na distancia, no silenzo do que se cree imposible. Nos regresos, sexa cal sexa a súa forma, adoitan manifestarse estas ansias en rugas fondas e cabelos prateados. Mentre Una alma se me grabó a raíz do teu querer, mentres no mundo vivire outro amor non hei que ter. O cariño que che teño inda ti non sabes ver. Poida ver quen queira tanto, pero máis non hai ninguén. Dame da pera que comes, da maza só un bocadiño, dame da toda unha fala do corazón un cariño. o amor de todas as castes e preparacións, sinxelo ou con adobíos, excéntrico e desbordado, ou discreto e silandeiro. A alma da namorada e o espírito do namorado son esa pomba dourada que nos percorre, preto ou lonxe, a carón da nosa vida e que busca facer o seu niño novo cos fíos do noso alento namorado.
dame o celme do teu corazón, dame lume das túas miradas, dame vida co teu doce amor, dame alento das túas palabras, dame o celme do teu corazón, dame lume das túas miradas, dame vida co teu doce amor, dame... Banda Unión Musical de Valladares. Alonso Alonso, señor Gustou. No piano e arranxos, Alfredo Sesovila. Na voz, Silvia Ferre. Máis de 100 anos ofrecéndolles o mellor desta formación, Unión Musical de Valladares. Non esperamos ao menos que se poñan todos de pé. Se lles gustou, que menos que eso tamén.